Camariñas, epicentro da moda española, o municipio da Costa da Morte acolleu unha nova edición da Mostra do Encaixe. E xa van 32 anos, Camariñas volve a acoller a Mostra do Encaixe, unha celebración para pôr en valor a moda tanto a nivel nacional como internacional. Así o sinalou o presidente da Deputación da Coruña, Valentín Formoso, quen estivo acompañado pola alcaldesa de Camariñas, Sandra Insúa, a subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas, e o delegado provincial da Xunta, Gonzalo Trenor. Formoso tamén exalzou o traballo das palilleiras, que logran colocar a este municipio da Costa da Morte no epicentro do estilo. A mostra contou con presentacións de libros e con varios desfiles coas coleccións de 13 recoñecidos deseñadores nacionais e 12 firmas internacionais durante estes últimos días. Tamén serviu para promover aos mozos e mozas que empezan no mundo da moda con concurso de xóvenes talentos. Por último, rendeuse homenaxe ás palilleiras, soou a música de López e falou o humorista Xosé Touriñán. 4 días xa, o 5 de Feira do Encaixe, hai xente que leva todo o ano preparando, así que o primeiro aplauso creo que é para a xente da organización, para que leva currando todo o ano, para que todo saia ben.